Están buenísimas. Aquí o me carón José Viqueira, aquí no apartado de gastronomía, artesanía que alberga a Festa Troita. Moi boas, José. Moi boas. Moi boas Viqueira, que lle chaman Viqueira. Chámame todos Viqueira, normalmente Viqueira, pa aquí Viqueira para. Viqueira, de onde é vostede? De Orde. Dai ao lado, non? Ao lado de Mimiño de Orde, bueno. dun lugar que se chama o Casal. O Casal. Cesteiro... Bueno, cesteiro non, máis ben aficionado, máis aficionado? Ben aficionado. Sí. Aficionado no. Cesteiro, o sea, cesteiro, eu fago cousas, pois, rústicas, pero é o que é aí. Finura é a que hai, eu outra cousa non sei facer, pero vamos, de todas maneiras, fago porque me gusta. Empezo pola mañán e hasta a noite eu estou cansado, non paro, estou cansado. Que pasa? Pois, isto ahora véndese pouquiño, moi pouco. Cada paso vai a menos. Sí, vai a menos. Vai a menos. No. Eu dun ano para outro noto que vai a menos. Tamén é verdad que eu que compro un cesto, os cestos tiñan que durar 5 ou 6 meses e duran 15 anos ou 20. Aí está mal diseñado para o consumo. Ese é o problema. Isto dura moitos anos. Ese é o problema, pero bueno, xa digo, se tuvera que vivir desto, iba a pasar mal, pero bueno, é unha diversión máis para min. Cando non fago cesto vou pasear, animales non teño e paso o tempo. É unha diversión miña que me gusta. De que están feitos? Porque vemos que hai diferentes tons, diferentes, sí, supoño que serán feitos de está normalmente de bimbre, pois hai algúns que teñen unhas lámidas de carballo por abaixo. Carballo tamén, pero teño os de bimbre solos, como ve usted aí, e fago bastante variación. Ayer, precisamente, me encargaron dous como aquel que está lá detrás. Como aquel do fondo. Para ter flores. Me deron a medida e eu vou fazer para a semana. É bonito, Aí. Espectacular, espectacular. Bueno, o sea, que lle fan encargos, supoño que será un pouco tamén de decoración sí, así, ¿no? Estes sombreiros van moito para lámparas, para casas rústicas. Para casas rústicas teño un carga deles, vai aquí meteño un cable, un portalámparas e unha bombilla. Ben chulo, ben chulo. Que pasa? Que para lámparas conviña que fora un pouco máis fondo, non sabe? Que tape máis un pouco a... Que cubrir a luz que non salira daqui para fora. Pero este fago cantos van para... Canto tempo pode tardar en facer isto, Viqueira? Si teño todo preparado... Se ten todo así xa listo, sí. Todo preparado... Rápido que? Hora e media, 2 horas máximo. Hora e media, 2 horas, Máximo, tendo todo preparado. Sí, máximo, Sí. Que a veces levamos máis tempo preparar o material que facer o cesto ou o sombreiro, o que sea. Vale. Son desas profesións que xente como Viqueira dignifica, aínda que, acostumemos agora a mercalo para darlle outro uso máis decorativo, pois aquí está, neste apartado, Viqueira, pregunten por el. Outro no máis, a Sanok que está presente aquí na Festa da Troita de Sigüeiro en Oroso. E facendo que? Porque vexo moito movimento por aquí. Bueno, pois querendo vendelo todo para logo podernos axudar a todas esas familias que cuidamos diariamente ali no hospital e fora do hospital. Contanos un pouco para aqueles despistados que é a Sanok e que fai. Bueno, pois a Sanok é unha asociación que se creou no 2013 e creouse pois unhos pais que estaban ali no hospital viviron unha serie de necesidades que non estaban cobertas, non se podían cubrir polos motivos que foran e, eles decidiron crear esta asociación e, aí estamos a día de hoxe, aí conseguindo moitísimas cousas. A verdade é que sí, axudando as familias para que teña mellor calidad de vida, as familias e os pacientes oncolóxicos, para que teñan mellor calidad de vida dentro e fora do hospital. Temos unha sede ali ao ladiño do hospital, onde os recibimos para o que sea, mañáns, tardes, desayunos e genial, ali nos veñen a visitar, ali os cuidamos e, colaborando co Hospital de Coruña, Vigo e Santiago. Santiago estamos máis personal porque é o centro referente de trasplante de médula. Veñen ali todos os pacientes de oncoloxía pediátrica a trasplantarse de médula ao Clínico de Santiago. Que importante, moitas veces as asociacións
xurden precisamente da necesidade de cubrir unha necesidade de decir que o seguinte familia, que o seguinte rapaz non lle pase o que estou padecendo eu. Que importante. Ou, bueno, é inevitable, evidentemente, é dicir, o diagnóstico e pronóstico que vayas a ter, eso non podemos cambiarlo ningún Eso de no. nós, pero sí que a axuda é moi camiño. importante, e ir conseguindo cousiñas para que, bueno, desgraciadamente, se che toca de estar ali, pois ter cobertas esas necesidades que ali xurden, porque xurden e claro, se a asociación está apoiándoos, pois moito mellor, facilitándolle as cousas, porque cando entras ali non estás para certas cousas, evidentemente, non tes a mente máis que centrada no teu fillo ou na túa filla. Pois brillante labor, brillante labor, e todo o que acabades de ver aquí, que temos un montón de agasallos que penso que poden, co que botades unha man, levades un agasallo e botades unha man a ASANOC, Asociación de Cáncer Infantil e Juvenil de Galicia, presente na Festa da Troita aquí en Sigüeiro. Graciñas. Graciñas, moitas gracias a todos, graciñas. Aquí teño que facer parada, queixo azul, vinagre de mazá, queixo con turrón de Alicante. Belén, moi boas. Hola, moi bons días. Esto é espectacular, pero aquí hai uns manxares, esto de queixo de turrón con turrón de Alicante. Pois sí, é un queixo fresco, maioritariamente de cabra, vaca, leva o turrón machacado dentro da masa e somos ademais o único queixo en España que pertenecemos a ISP, traballamos co seu sello de garantía, sempre con turrón de Alicante, claro. Bueno, que vais aí por aquí? Contame. Pois un queixo azul bañado con allo negro, porque somos tamén produtores de allo negro, é un queixo moi especial que deixa disfrutar, pero que de repente deixa un último paladar moi agradable co allo negro. E tamén temos un queixo de vaca moi suave para a xente que non quere sabores tan fortes, máis tradicional, máis estilo dos galegos. E depois pois o que é o allo negro, que é un produto pois quizás máis innovador, nos fai anos que facemos allo negro, e con o noso allo negro facemos un vinagre de allo negro que é moi parecido a un balsámico, pero totalmente natural, non leva ningún tipo de produto químico. E por último fixemos unha recuperación de oficio, o noso obrador está no Bierzo, ali faise o pimentón nunha zona, bueno, Carrazadelo, Magaz, Camponaralla, e nos recuperamos coa xente deses pueblos o oficio do pimentón dali, que non vai afumado, que se seca en secadero, que se derraba todo a mao e que se moe 3 veces en pedra de granito, e estamos catalogados como un dos mellores de España porque o facemos todo como se facía antes, de modo tradicional. Como hai que facer as cousas. Por eso é un dos postos que máis xente ten, que tiven que pedir cita aí media hora para falar con ela, e vou deixar que continúe porque ten toda unha pintísima, aparte está moito máis rico, Graciñas por explicarlo. Moitísimas gracias a vos. Gracias. Moi boas. Sí. Moi boas. Teñen unha pinta. Xa probé, Xa están probadas, non? Na cociñera ten que probar a comida, senón... Non me digo eu. Me dixeron que 600 kilos de troita. Sí, Aquí comen moitos, a ser gratis, tamén eu me apuntaba. Bueno, como se fa? O secreto da troita Nada, sal e picante. é picante. Sal bastante, Aí está. e picante, remexer e punto. E pa sartén. Con bacon, leva bacon. Un trociño de bacon, non? Sí. Pótense así uns trozos, máis ou menos. Aí está. Pimentón picante. Sí, picante. A troita ten que picar algo, senón non está boa. Aí está, mira como remexe, que Remexer e polume. e polume, pa sartén. E despois a papar. Venga, pois nada. Que pase boa festa. Igualmente, gracias. Troitas na man. Troitas na man. Pero mira, pregúntalle a ela que está máis. Hola, que tal? Hola, todo ben? A comer as troitas en Sigüeiro? Home, De onde é a primeira vez que... É a primeira vez que ves a festa? Sí, é a primeira vez, pero estame gustando, Bueno, pois Tamén. Pois que aproveite. Pois moitas gracias. De onde ves? De Melide. De Melide, moi ben, de Melide. Hai a festa do Melindre, por se verdad, é queredes verdad. pasarvos. Será por festas en Galicia. Moitas. Vamos a ver como están as troitas por aquí. Hola, que tal? Están moi ben, Tan boas? buenos.
Moi buenas. Hai que ter máis porque dúas non é nada. Dunha non é nada, hai que dar varias voltas para que chegue, para que enche un pouco, non? Eso mesmo. Bueno, 600 kilos de troita. De onde sodes? Somos de aquí. De aquí, de Sigüeiro. De Coruña. Por aquí de onde son? Bueno, esa, non a vou molestar que está aquí concentrada coa troita. De Coruña. De Coruña tamén. Coruña todos. Bueno, pois nada, benvidos e a disfrutar da festa. Que vos aproveite. Igualmente. Graciñas. Vai a haber catación de troita aquí. Hola, como te chamas? Hola, Yolanda, A ver, José. De onde sodes? de Frades. De Frades. Bueno, ti xa cataches. Sí, sácate. Ti xa está aí. Como Vale está? para comer, vale para Porque aquí hai dúas, aquí falta unha, entón, pois, como están? Están ricas. Adiante, Sí. cando queiras. Teño que empezar. Cando queiras, vayan a catar aí. Esto comes así, esto... O tradicional. O tradicional, coas más, se máis ou menos o tamaño con espiña, e se vemos que é un pouco así medio tal, sin eso. Exactamente, sí. Bueno, que tal? Primeiro ano que vides todos os anos, Xa viñemos algúns máis, sí. Sí? Son por de cerca. Frades que está aí ao lado. Que ten esta festa? Contame, aparte de troitas, porque vemos un montón de xente, e mira que o día viña medio... Sí, o reguleiro. día complicado, sí. O que ten é que hai moita xente conocida porque é unha festa de aquí de cerca, entonces Toca vir. toca vir, claro. Menos atraccións para os nenos, bueno, pasar un pouco o rato. Pois nada, pois a disfrutar da festa. E que vos aproveite. Como están as troitas? Non comeríades todo o que está aquí en Todo riba? o que está aí arriba. Comemos todo. Non deixastes nada. Non deixamos nada. Pero ahora veñen os máis. Queres probar unha? Mira, pois non as provei. Pois ala. Podes tráete aquí. pensar que non as provei. Pois traedelle aquí unha troita a este. Mira. Esta que ten aí de Xamón Gordo. Esta, mira, oye, de onde sodes? Somos de San Marcos, en Santiago. Santiago. A primeira vez que vides, non? No. Amiga. Vimos todos os anos, porque temos aquí unha filla, invítanos á festa. Vale. E vimos a comer todo. Papá. Tan boas este ano as troitas, sí. Para min están moi ricas, comín cato. Moi boas. Actividades durante todo o día. Todo o día. Onte fostedes a ver a Panorama ou a Panorama City, o satélites hoxe. Vimos a Panorama City onte, máis anterior, que non me acordo o nome, moi ben, moi ben. 3 días a París, é verdad, a París, A París o Benres. O satélite Rois Casal. Que non nos deixan descansar. Festa e festa. Todos os días. Oye, pues mira, agradecido, vou unas catar. Vou unas... Cachiño de pan. Chica, que? A cámara. Mira, aí vai. Están boísimas, Están moi. A disfrutar da festa. Gracias, igualmente. Bo proveito. Están boísimas. Pregoneros, segundo ano consecutivo da Festa da Troita de Sigüeiro. Como estades? Ben. Nerviosos, tranquilos? Sí, Nerviosos un pouco? nervioso, sí. Jesús, portavoz. Que nos podes adiantar que esté preparado aí no pregón? A ver, Sen facer spoiler, pero... non moito porque non é algo así moi de que suceda de súpeto, non vai a ser algo moi emocionante, vai ser solo para poñerlle o broche de ouro aí á festa, Vale. para cerrar solo. Vale. Como está, quen o escribiu? Entre todos? Entre todos, foi sí. o proceso? Foi A ver. entre todos e despois Entre todos. fixemos como cada un pregón como unha hipótese e despois que collemos as mellores partes de cada un e xuntámoslo todo nun. Vale, cada un aportou o seu e despois, mira, isto moi bo daqui, disfrutaste desa festa, sí. A Moito. chuvia caeu na... Ben, Non pasa nada, con chuvia, sin chuvia. Que tal por aquí? Bien. Ides falar todos, tedes así momentos estipulados para... sí, todos. Sodes os que estáis por aquí, cantos sodes? 12, somos 12. 12. Pois, señoras e señores, o pregón da festa, 27 anos da Festa da Troita de Sigüeiro en Oroso, e es Oroso. Viva a Festa da Troita! ¡Viva!